Benvidas, tanxugueiras, a Voz de Galicia. É un placer estar aquí con vos hoxe para falar de 10 anos de Tanxugueiras, non? 10 anos, que se din moi pronto, pero... Claro. Sí, 10. Claro, cando mirades atrás hai que frotar os ollos un pouquiño. Cando miras para atrás é como que parece que levamos toda a vida e parece a mesma vez que empezamos onte. E como pasaron tantísimas cousas, xa non sabes exactamente en que período de tempo pasou. Bueno, lá ya vais sabendo que período de tempo dependendo do peinado que levaba. Dos meus cambios de look. Digo, no, eu aquel día tiña unhas trenzas violetas e eran tal ano que sacamos tal. Sí, sí, van polos meus colores de pelo. Bueno, pois imos a viaxar ao ano 2017, cando estabades no Celtic Connection de Glasgow, aí no backstage. Aquí teño... marcado. Tes un tatuaxe. Sí, sí, foi moi especial para nós e agora sempre empezamos a contar a partir desta tatuaxe. Bueno, pois aquel vídeo que se gravou no backstage foi o voso primeiro vídeo viral. Como lembrades aquela fama repentina agora dende esta perspectiva? Pois foi brutal, porque ademais o ambiente que se creou ali, bueno, quen foi ao Celtic sabe perfectamente o ambiente que se crea. Estábamos con músicos tamén rajastanís, estábamos con grupos locais dali de Glasgow, e a verdade é que como foi algo que nós facíamos moi a menudo, que era estar no backstage ou estar no camerín e cantar e disfrutar do momento. É que non éramos conscientes nin que nos estaban grabando. E sobre todo porque nos vimos do tradicional, que é unha música de comunidade, entonces onde nos cantábamos, sobre todo, era nos momentos das foliadas, dos seráns, nos backstage, cando empezábamos a tocar así en teatros ou en foliadas, era donde máis cantábamos e donde máis o disfrutábamos. Entón, para nós era moi natural cantar nos camerinos, poñernos a cantar ou a ensaiar e de repente que saliran máis temas e acabar pois, nese momento que foi nas panaderas. Non fomos conscientes do virais que fomos ata meses despois que nos dixeron, sabedes que sodes virais? E nos, bueno, vimos que tiña miles de comentarios, pero non existía moito iso da viralidade. É que en 10 anos cambia moitas cousas, Claro. Porque vos empezades por amor á música, non? Imagino que a pretensión inicial de Tanxugueiras que era tocar en foliadas... A pretensión era un bocadillo e beber gratis. Divertirnos. Esa era a pretensión, verdad? O sea, divertirnos. Podemos poñernos moi tal, pero íbamos a tocar e non nos daban un bocadillo nin bebida e dixemos, bueno, pois vamos a montar un grupo, para polo menos, xa que imos, e montámoslo. E ademais porque nas foliadas íbamos nun grupo moi grande, pero sempre quedábamos, casi sempre, Ola e eu, a veces xuntábase Isabela, e éramos as últimas. Entón chegou un momento no que non sabíamos pezas as tres xuntas para tocar ás 4 ou 5 da mañá. Entón dixemos, vale, pois vamos a montar un grupo para inscribirnos as últimas nos serás, porque hai unha pizarra, entón ti escríbeste, e aí empezou todo, pola festa, a verdad, sin pretensión, vamos. De nada. Para nada. Cada unha tiña o seu traballo. De todos os xeitos empezades así, pero pronto, cos vosos dous primeiros discos, sodes a unha referencia dentro do ámbito da música tradicional, pero logo chega a explosión, o Benidorm Fest. Aquilo foi unha auténtica explosión, imagino, a nivel vital, a nivel artístico, a todos os niveis. Como lembrades o que pasou con todo aquilo? É que cada unha creo que ten unha perspectiva do que pasou. Eu en aquel momento estaba empezando con a miña parella, estaba moi enamorada, que ainda por encima era dali, entonces imagínate como vine, Benidorm Fest. Teño al amor de mi vida en Benidorm. En Benidorm. Claro, eu vivino nunha nube. Olaya viveu un pouco máis dramático. A ver, eu son consciente e non quero ser soberbia, porque a verdade é que o Benidorm Fest foi un trampolín enorme e decir que eso non valeu a pena sería mentir totalmente e teño moitas cousas, pero mentirosa non son. Pero sí que é verdad que eu, mira, viñamos do COVID e eu estaba consumidísima. Eu sei que o meu estilista, o meu diseñador, Jorge, un biquiño desde aquí, solo me collía o pantalón e tal, eu creo que adelgacei 5 kilos ou 4 en 3 ou 4 días. Eu sou moi intensa e a verdade é que me pasou bastante por riba a todos os niveis, esa aventura.
eu sinto que foi máis automática. Eu había que facer isto, eu facíao, pero mira ti como son as cousas que agora neste novo traballo temos un tema que saleu fai uns días que se chama Chorar Chorei, Bueno, que xusto fala da primeira conversa que tivemos nós tres sobre ese impasse do Benidorm Fest. E foi, pois nos fixémola fai un ano ou ano e medio, o sea, que falamos por primeira vez as tres, puxamos en conxunto todos os nosos sentimentos e pensamentos facendo ese tema. E foi moi forte e con moita reflexión, porque dixemos, mira, o forte que tivo que ser ese momento para nós que non falamos. máis que nada o despois. Claro. O sea, eu estando ali xa estaba consumida, pero que despois ali que consumínme máis. Foi fermoso, o sea, a min, persoalmente, eu creo que en isto sí que falo polas tres, costoume ata asimilar tanto amor. Foi tan de golpe que eu decía, Dios mío, pero son moitas cousas que xestionar, tanto o como o malo. E creo que, claro, ti entras nun programa de televisión como o Benidorm Fest, sendo unha persoa, sales sendo a mesma, pero a túa vida cambiou. Totalmente, claro, sí. E iso... E moita responsabilidade, que ao final levamos unha cultura e unha lingua e queríamoslo facer ben. Claro. Obviamente erramos porque somos persoas humanas, pero queríamos facelo o mellor posible e con todo o respeto cara a nosa terra. Claro. Houve unha sensación xeral, polo menos en Galicia, e creo que en toda España, de que houve unha injusticia con vos naquel festival. Non sei se pensades niso ou iso xa é unha cousa que No, se pensamos- pasou páxina no seu momento. Como asimilades? Nós estamos contentísimas co resultado que obtivemos, nós disfrutamos pois, a actuación, creemos que realmente o público dounos, cariño, pero de sobra, e non volvimos... É que nós non temos ningún problema con esa... No, ademais sentimos que somos moi guiadiñas polo destino, polo mundo, pola vida, somos un pouco hierbas en ese sentido e sempre pensamos que o que pasa ten que pasar. Por algo. Por algo. E ao final a vida vache dando a razón, é dicir, pois non tiñas que estar aí, pois contentísimas. Aquí, naquel momento, produceuse un punto de inflexión na vosa trayectoria, pero eu creo que tamén na música en Galicia, non? Como se hai un consenso xeral de que iso mudou cousas aquí, que deu unha proxección á música galega da que se beneficiou casi toda a escena. Non sei se estades de acordo con iso. Sí, o xerme xa estaba, o sea, xa estaba a semilla plantada, xa desde fai moitos anos, e isto é moi cíclico. Houve un boom moi grande do folk, un boom moi grande cando estuvo Berrogueto e todos eses grupos, pero eu creo que nos tempos nos que vivimos, que é moi fácil chegar a todas partes do mundo, de repente púxose no mapa Galicia e púxose no mapa con orgullo. Claro. Entonces, claro, cando pasa eso a un orgullo e cando pasa eso, sobre todo para rapazas e rapaces máis novos, de que mola, entonces xa o collen como, isto mola, entonces fago. Eu creo que foi, de repente, a xente perder ese prexuízo pola nosa música. E foi o que fixo que todo isto, pois, se nos fuera de madre. E cantos máis grupos nos estamos encantadas, porque iso quere dicir que se o compañeiro ten traballo e a xente o escoita, é algo que vai vir a nós tamén, e viceversa, entón estamos encantadísimas con todo iso. E como dice a Bela, todo é cíclico, Claro. e o gallá dure moito tempo máis, e siga aguantando aí ese arraigo pola cultura e pola lingua. Outro día estou aquí Budiño, e falaba da súa época, do seu boom dos gaiteiros, e logo cando chegastedes vos, e dicía que cando foi o voso que el sentía que estaba esperando que ocorrese algo así, non? Que foi unha cousa... Sí. Ele é encantador e sempre sentimos o seu apoio casi dende o inicio, estivo aí para axudarnos no que necesitáramos. Sí, pois podemos chegar a sentir eso, porque nós agora que levamos moitos anos e que vamos vendo que vai chegando máis xente, sí que decimos, a ver, cando é outra vez que volve a haber porque sigue estando, pero ahora parece que se está mantendo, non? Pois a ver cando volve aí unha bomba. Claro. Naquel momento eu penso que Tanxugueiras converteuse en algo que trascendía a música, casi nun fenómeno social, non? Aquí en Galicia, a vosa participación no Benidorm Fest viviuse como se un equipo estivera xogando a Champions League ou algo así. Sí, eu creo que foi tremendo. a primeira vez, ou unha das veces, que xuntamos todas as ideoloxías políticas, que xuntamos todas as formas de pensar en un fin.
eu tiña esa sensación de que daba igual, o sea, que o fin era estar orgulloso e orgullosa pola nosa terra. E iso é, pois, moi difícil de conseguir. Porque nós tamén nos sentimos como con esa responsabilidade, porque ao final acabamos sendo xa non Olalla, Sabela e Aida, sino que acabamos sendo Tanxugueiras que é do pobo, sabes? Que esa xente é como plan, sodes nosas, entonces ese é un rollo de decir, necesito estar Altura. á altura desta circunstancia. É moi complicado de saber levar. Cantas máis expectativas haxa, ti xa te xeneras máis. E claro, vías as señoras como che paraban pola calle, as nenas, os nenos, unha cousa como se fora eso, agarrabanche da man, dabanche abrazos, é como que necesitaban sentirte de que eras de carne e oso, en plan, sí, son unha persona totalmente normal que cando acabe aquí, bueno, super, sabes? Eu lembro naquel entón, aquel entroido daquel ano, que as nenas disfrazábanse de tanxugueiras. Eso foi moi guai, Eso é o éxito total dun artista pop. Non somos conscientes do que foi aquí, porque claro, como aparte estábamos en Benidorm, non éramos conscientes do que se liou aquí, pero sí que meus pais dicíame que puxeron pantallas en moitísimas cidades e moitísimas vilas para ver o Benidorm Fest ese día, xuntouse a xente, o sea, isto que... Creo comunidade. Sí, hai moito individualismo ao día de hoxe e foi un momento de comunidade total. E nós, pois, acordámonos con moitísimo amor diso. A verdade é que eu teño un... Ti nada, ti Laguna. Eu Laguna, Gustaríame como que houbera un vídeo e poder ver todo, porque eu simplemente intentaba sobrevivir e respirar. Era comer, respirar, sobrevivir e descansar. Pois, visto desde aquí, foi moi emocionante. Nenas disfrazadas de tanxugueiras. Eu vivo preto da Asociación Cultural Xacarandaina, que dan clases de pandeireta, e as nenas de Xacarandaina saían ao parque coas pandeiretas, eran as raíñas do parque aqueles días, eran a máxima atracción que podía haber. Pois imagínate que para nós que sempre fomos as alternativas, no? Cando éramos pequenas. Raras. Daquela non che chamaban alternativa. Éramos as raras. As raras. E de repente ver que as nenas e os nenos poden tocar a pandeireta con total liberdade, que é máis, van a ser as que molan. É, a guai, claro, a da pandeireta. Eso era o mellor, o sea, o mellor que nos podíamos traer do Benidorm Fest foi eso. Claro. O voso éxito foi moi explosivo, como dicíamos antes, pero o éxito sempre ten unha cara B. No voso caso, como foi esa cara B? A parte oscura do éxito. A ver, de todas. Pero bueno, eu sou unha persoa que vive o bo e o malo con unha intensidade que calquer día dame un jamacuco e quedo aquí, ao mellor, sabes? Pero... Notase no escenario, Sí, non? Sí. Eu vivo todo moi intensamente, son así, hai que quererme así. Pero eu... Que me queira ben, a quen non me queira, pois tamén. Ti non tens por que quererme tampouco, xa che toca de familia. Eu vivino... A min costoume, o sea, tan como ahora podo decir que estou gozando, que estou vivindo, que creo que madurei moitísimo en todos os sentidos, vivino con moita angustia. Eu creo que tardei meses en salir da casa, en relacionarme ca xente, en disfrutar, pánico escénico totalmente, ataques de pánico antes de subir ao escenario. Buf, eu estou viva de milagro. Sentía como que me iban a cuchillar antes de, por exemplo, subir. Eu creo que era tamén O sea, non porque che iban a cuchillar a xente, sino é a sensación. Metafóricamente. O sea, eu sentía, o sea, tiña o cortisol tan alto que sentía como que me iba a pasar algo malo. Pero non porque tuvera medo a nada, sino que o meu corpo reaccionaba así. E pasei moi mal. Hoxe falan moitos artistas dos problemas que xenera ás veces as dinámicas da música na saúde mental. Non sei se poderíamos falar aquí de saúde mental nestes casos, non? Sí, totalmente. E grazas a psicólogos, axuda, pois sempre ten que haber alguén que te acompañe en este proceso, as miñas compañeiras, a miña familia, que tuveron moitísima paciencia, porque eu dicía, eu quedo aquí. O sea, quedo aquí, non son capaz, non era capaz de salir pois adiante, a disfrutar, a poder vivir. Eu estaba en modo automático sobrevivindo, pero non... Aparte, unha cousa que notamos moito é que todo o mundo que nos rodeaba estaba con un éxtasis tan grande que nós sí que tiñamos que manter esa calma. Porque, de repente, mesmo pasou na produtora, onde estábamos na xencia, que era en plan, hai que facer todo. E non nos sentíamos capacitadas, non podíamos ter 40.000 entrevistas, non nos sentíamos capacitadas.
non podíamos estar 24 horas por e para isto, porque necesitábamos, o sea, salíamos e digerir todo o que estaba pasando. Era como que de repente todo o mundo toleou. E nós decíamos, ei, calma, é que queda toda unha vida, o sea, eu entendo que hai que aproveitar o tirón, pero que somos persoas, e que non podemos, é que estábamos acabando o disco, estábamos facendo a promo, estábamos empezando a facer concertos, acabando os videoclips e empezando a facer concertos, que ese ano fixamos como 90 e pico concertos. Sí, foi tremendo. Acabando todo, o sea, con todo, dixemos, é que non podemos máis, o sea, necesitamos a rúa e que non poidas estar tomando, o sea, agora está genial, e daquela tamén, non? Pero que non poidas estar tomando algo tranquilamente, porque era, o sea, foi, é o que digo, Laia, estamos vivos de milagro, pero esa necesidade que tiñamos de que a xente dixera, paremos, por favor, claro. Vamos a centrarnos, entendemos que isto foi un boom, pero que necesitamos baixalo a terra e que non se nos vaya a olla, o sea, fomos a unha actuación e foi moi guai, pero non somos superheroínas, sabes? Cantamos e intentamos representarnos a terra, pero é que isto se nos está yendo de madre. Claro. Así que tuvemos que poñer esa calma. E aparte tivemos que aprender moito, porque a xente non é consciente de que nós, bueno, seguimos sendo, non, pero naquele momento, o sea, viñamos de ser 3 pandereteiras, tocábamos con Isaac, solo percusión, íbamos a sitios pequeniños, o sea, que de repente puxosenos a industria musical pura e dura de cara. Claro. E nós tivemos que dicirlle, hola, aquí estamos, dádenos uns meses para coñecer un pouco todo isto, porque nós non sabíamos, o sea, empezábamos a coñecer, pero non sabíamos nada, ni de autoría, o sea, sí, pero non tan a fondo, nin de royalties, nin de que porcentajes, nin non sei que, de repente, puxosenos todo en riba dunha mesa, nin de concertos no estranjero, nin de concertos por todo o país, nin de levar unha furgoneta, todo isto puxosenos diante, e claro, nós decíamos, necesitamos o noso tempo. E a nivel de exposición, igual, porque viñamos de ser pouquiños seguidores, de ter 4 comentarios ao día, e de repente os comentarios vos eran increíbles e non eres capaz de asimilar, e había malos que na vida pensamos ler certo tipo de cousas. Entonces, todo eso foi un choque inmenso. Eu lembro nalgúna entrevista que falabades precisamente deses comentarios, non? Eu a reflexión que facía é, pero se hai un amor tremendo por estas rapazas, non? Pero sí que é certo que había algún comentario aí pasado de rosca. Non sei como se asimilaba había iso. Había moitos comentarios, o que pasa, moitos máis do que a xente pensa, de amenazas e de moitas cousas. Asimilouse no seu momento mal. Ahora mismo estamos, vamos, é que me poden decir, o sea, eu creo que as 3 que nos poden decir, sí. A mí personalmente, xa fixeste deso curso, non? Nos poden decir o desprecio máis grande. Home, claro. Que non me aparezca na porta da casa porque aí daríame medo. Pero despois o resto. É que a xente que fala con un perfil anónimo non sabe que detrás dos grupos hai persoas, pero sobre todo nós tamén sufrimos moito pola nosa familia e pola nosa xente, porque non estaban acostumbrados a esos. E sí que había moitos comentarios que eran moi ferintes e nós, pois, quitábamolo porque, pa que facer esa... O sea, meus pais, os vosos pais estaban moi pendientes de nós, obviamente, sabes, das redes sociais, e nós non queríamos que a xente sufrira, pero nós limos moitos comentarios e tamén moitos que nos iban quitando, sabes, nos cribaban, nos decían que non queredes ver, que sí, porque non sabes ese mundo, entonces ti metes, te lees, queres saber... E pois había algúns moi graciosos, Sí, logo había destes míticos que se queren meter contigo, pero son graciosos, aparte, nós, os galegas temos moita retranca e facíanos gracia, pero estamos falando dos que van a ferir. Primeiro, como de cabeza, no, que igual tes, daquela, tiñamos moitísimos comentarios vos, e había 2 malos, e non xa o malo se quedaba aquí, e estabas todo o día co malo. Sabes o que pasa? Que os malos daban tanto medo, claro. Que non era algo meténdote co teu físico, ou algo... Que tamén. Bueno, eso miles, pero daba medo de ameazas de verdad. Entonces... Pero amenaza? ¿Por sí, qué? Sí. ¿Por qué? Ojalá se muera toda vuestra familia, ahorcaros con vuestra bandera, toxicómanos de mierda, bueno, cousas moi chungas, o sea, cousas moi chungas que vivimos. Claro, non se acórdome coller a furgoneta e ir a tocar por toda España. Nos víamos a realidade, non éramos conscientes, nos víamos o que pasaba nas redes sociais, e ter medo de decir que nos imos a encontrar. E tocar e de repente ver... E todo magnífico, todo pero increíble, ibas cunha tensión de decir que vai a pasar?
E de repente podemos decir que fixemos todos os concertos e todos os concertos foron magníficos, todos con moitísimo amor, pero ibas con medo, E aí aprendimos que as redes sociais e os comentarios non che definen. Defínete a realidad, o que pasa no día a día, e nos camiamos pola rúa e nunca nos dixeron nada malo, sempre nos paran para decirnos cousas bonitas, entón, Claro. con eso nos quedamos. Chorar chorei. O novo single fala do que se chorou despois de todo iso. Chorouse moito. Moito. Pua, eu moitísimo. Eu tuve, mira, que se o conto. Blefaritis. Blefaritis, mira, tuve, chorei tanto que hasta a miña propia lágrima me daba alerxia e me salían ronchas na cara. Imagínate, cheguei a ese nivel. Tamén eu son moito de que me pasen esas cousas, pero Cando estábamos facendo este tema, estábamos ca miña nai, que de vez en cando pasábase por onde estivéramos e escoitaba. Este disco que vai sair é moi melancólico, é Potente. potente, pero ten mensaxes contundentes e claros. E xusto levábamos uns días escribindo un par de temas bastante oscuros e tristes. E cando escoitou esta canción dixo: non, outra de chorar, non, facede algo de felicidade. Entón dixemos, vale, choramos, pero que sexa con resiliencia e con felicidade. Por iso decimos de eu chorei e medraron os mares, é dicir, sempre que se chora é para descargar e neste caso para descargar a algo positivo, non? Pois que sexa grandioso o noso choro. Eso de quen canta el mal espanta. sí, Non? pois eso mismo. Bueno, quero determe en dous momentos, bueno, non sei se os máis importantes da vosa carreira, pero para mí son dous momentos claves. Ademais, tiven a sorte de estar nos dous. O primeiro é o 21 de agosto, no, o 12 de agosto do ano 2022 no Festival Noroeste, ante unhas 80.000 persoas según as cifras que deu o Concello. Imagino que algo exaxeradas, pero había moitísima xente. Eu que cubro ese festival todos os anos, nunca vin tanta xente na miña vida. Que lembrades daquela noite? Nada. A ver, eu aparte, creo recordar que ese día fixera néboa na noite fixera néboa e non chegábamos a ver o final da praia. Nós sabíamos que había porque cando Pedimos as linternas de repente encendéronse todas e había linternas facendo a curva de Riazor. curva da praia e foi bestial. Pero que me acordo? De moi pouco. Eu acórdome, sabes que teño? Sí. Eu teño unha foto na casa. Que nos lo dera no... O Concello, sí. Sí, o Concello da Coruña. Que non salgo. Pensaban que eu era a intérprete de signos. Entonces, teño unha foto na casa que salen elas dúas, a intérprete de espaldas, que pensaban que era eu, e todo o Riazor cheo. Claro. E eu non salgo. Pero ti estabas, non? Estaba. Porque eu non me acordo nin se estabas ti ese día. Eu creo que Coa mellor Bueno, nin veu. Temos nos fotos no arquivo da voz, vamos, pasamos Eu que penso sobre fotos. ese concerto, É que eu marcaron, Teño lío, marco. Claro. O que me pasa con ese concerto é que miro para atrás e digo, encantaríame volver a repetilo. Dende aquí, pois, ao Festival Noroeste, que nos volvan a... Si, eu creo que estaría... Perdón, sí. Porque éramos, como che dixamos antes, tres chavalas que acabábamos de empezar, era no 22, non? Dixestes. Sí, no 22, sí. Encantaríame volver a facelo con outro pouso despois de todos estes anos e repetilo sendo consciente e sobre todo porque agora somos, eu creo que mellores profesionais, mellores músicas, máis sabias, mulleres máis maduras e viviríase de outra forma polas dúas caras, Pero nós éramos, eu diría, dígonos a nós mesmas, ai, Dios mío, pero si estabas empezando xa, o sea, ainda que fora fai 4 anos estabas empezando e moitas ganas de repetir, por eso tamén hai eso do Coliseum, de querer repetilo. Houve unha imaxe moi fermosa, incluso poética dese concerto, que era, como dicías antes, a cidade estaba envolta nunha néboa, pero espesísima, non unha néboa habitual de verán. E a masa de xente, da tanta xente que había, disipou a néboa. Sí. Ti ibas andando polo paseo marítimo e cando chegabas, de repente, era como se te meteras aí e aí non había néboa, non? Sí, foi precioso. E está guai isto que dis de... Eu creo que teríamos que repetir algún dos concertos estes especiais e poder... creo que merecemos poder disfrutalos, o sea, que disfrutamos todo, non? Pero poder ser conscientes de verdade, de poder disfrutar e poder quitarme tamén esa espiña de toda esa néboa mental que vivín.
Lembro que cando anunciamos que Tanxugueiras ia ser cabeza de cartel do Noroeste, aí sí que houve críticas, lembro algún comentario, non? E cando vin aquel concerto, digo, a ver que di a xente hoxe en día, non? Foi un golpe de autoridade tremendo. Sí, sí, sí. Como grupo e como que un grupo galego pode ser o cabeza de cartel dun dos festivais máis importantes de Galicia. Porque ademais é que xusto ese concerto e o de Castrelos tamén en Vigo non foron concertos onde viñera a xente para ver que pasaba. Nos sentimos, sí que temos o recordo de que foi un concerto onde a xente disfrutou. Sí. Donde a xente quería acompañarnos, donde a xente quería decir todas esas críticas de que o galego non imos a ningún lado, vamos a demostrar, vamos a unirnos ao povo e vamos a consumir e a ir a ese sitio donde hai en cabeza de cartel que son da nosa terra. Creo que foi algo maravilloso poder construir eso, construir unha comunidade. Claro. Estás mirando que estás emocionada? Moi, eu estou a punto de chorar. É que é moi bonito. E se o pensas, se o lembras outra vez e o poñemos outra vez nas nosas bocas e na nosa mente, é impresionante. O sea, eu creo que moitos grupos comezan normalmente con ca gana do éxito, pero que ti non comeces ca gana de éxito nin de nada e que a vida che regale e que a xente che trate con tanto cariño, a ver, é que este é un soño. É un soño que agradeceremos sempre e que eu creo que eu non podo vivir máis vidas. Pois nada, se ides chorar empezar porque para min o seguinte momento que o do Coliseum 16 de decembro de 2023 para min que é o recinto icónico de Galicia para os grandes recitais de pago houve un sold out e que para min ese concerto sí que foi histórico porque nunca ningún grupo galego cantando en galego enchera o Coliseum pagando entrada. Que ir a un concerto gratuito pois é unha cousa e pagar a entrada é outra. Iso que te emocionas moito. É que eu sou moi chorona. É que eu podo controlarme, Claro. Choro, contrólome. Chorade. Pero ti unha vez que che sale... Non paro. Sí, xusto ese concerto... Para moita xente aquilo foi algo máis que un concerto. Foi moi emocionante, aí había unha bola de emoción naquel recinto impresionante. É que eso foi algo que nós nunca pensábamos conseguir, pero nós neso sí que nos lanzamos ao vacío total, dixemos, donde acabamos isto? Porque claro, espere, aí me ven. Que bonita emoción, verdad? Sí, sobre todo con isto que ao final é que nos veu tanto de rebote. Claro. Así estamos moi agradecidas ao universo, a vida, ao noso público. Aquel día no Coliseum eu vin a xente chorar no público tamén. Nos tamén, é que nos choramos todo o concerto tamén. E eu xa salín, o que me lembro perfectamente e que sempre contamos é a primeira canción, era Midas, e éramos flans. E salimos de repente, e mira que nós somos persoas que temos cara, O sea, podemos estar nerviosas, pero nós disimulámoslo ben e tiramos para diante. Temos moita forza en eso. Bueno, pois salimos e era sempre se tarde E eu vin a toda esa xente e só quería chorar xa, pero eu teñome a mí mesma donde podo empezar a chorar, que da mitad para poder facer ben. O sea, poñome eu eso como reto. Se o consigo, de maravilla. Se podo ir un pouco máis, digo, a partir de aquí podo empezar a chorar porque xa fixen todo isto. Quen me vai dicir? Que fixen un mal concerto? Mira, todo isto está ben. Claro. Nadie me pode dicir. Entonces, xa entramos aí, é que foi moi emocionante. Eu creo que iso sí que falamos que o sentimos as tres, nós non estábamos solas nese escenario. Nós estábamos acompañadas, unha, de todas as mulleres que conservaran a tradición oral, de todas as mulleres que están vivas e a mesma vez que as que morreron tamén, que morreron sin saber que isto era arte, que iso é unha pena que temos no noso corazón, e despois de toda esa xente que estaba ali. O sea, nós somos moito de vibras. Sí, somos desas persoas, non? E había unha vibra tan bonita e chegábanos un feedback tan impresionante que eso... Eu creo que unhas cousas máis bonitas dese concerto, aparte de, bueno, do obvio, foi que acompañounos toda a industria. Sí. Entonces, eso foi... A ver, é verdad que nós quixemos convidalos, sabes? Nos fixemos unha lista enorme e convidamos aos nosos compañeros e dixemos, queredes vir a compartir o día con nos? E creo que moi poucos dixeron que non. Estaban todos aí... E os que dixeron que non foi porque... Por traballo. Por traballo. E que ocorreu algo moi fermoso con Tanxugueiras, que é a sensación de
comunidade ao redor, de moito cariño. Eu lembro entrevistar hai uns anos a Carlos Núñez e dicíame que flipaba co que estaba pasando con vos, porque dicía, noutra época o mellor isto non ocorría, porque habían, pues, non sei, mesturar música tradicional con electrónica, pois os puristas dirían que isto non está ben, que tal, e sen embargo con vos houve un abrazo xeral de... Sí, pero traballámoslo moito en iso, teño que dicir. Sobre todo os primeiros anos. É un traballo feito de... Bueno, un traballo arduo aí, porque ao principio, claro, nós entendémolo, coller isto e poder mudalo e poder interpretalo, non? Con máximo respeto e como sinta cada un, pois a música tradicional e poder mesturar e xogar con ela, non? Non gustaba. Non gustaba nada. Pero nós sempre entendémolo e sempre o facemos con máximo respeto. E máis, nunca lle dixemos porque non entendes ou tal, sino que nos sentábamos con esas persoas, porque sabíamos, o sea, un grupo moi pequeno, reducido de xente que nos dedicamos a isto, sobre todo antes, e nos sentábamos e dicía, a ver, muller ou home, que é o que te afecta a ti? Cal é o problema? Cal é tal? E que ao final che acababan dando a razón. Eu creo que era ese medo, non? É medo non? a mellor a desvirtuar o noso. E era en plan, de Pero verdade. se desvirtuou, porque ao final a influencia da radio, as mulleres que cantaban máis puro, de repente, tiñan a influencia da radio e cantaban máis copla e mesturábano con isto, o sea, se nos damos conta, e iso é algo que pensamos nós levase facendo ao longo dos anos. Claro. O que ti gravabas, a muller que gravabas con 80 anos non era a mesma que cando tiña 30, non cantaba igual, o mellor os adornos xa se olvidaban, os toques, pois unha muller que xa non lle, o sea, xa lle empezan a pesar os braciños, pois os osiños e todo, o mellor xa colla a pandereta distinta. Entonces ti estás dicindo que iso é tradición, pero no pasado a tradición foi outra. Entonces que está moi ben todo este traballo de campo e estamos eternamente agradecidas de que eso exista, porque ten que existir e ten que existir a tradición máis pura e pero eu creo que... Eu que boto moito en falta, porque comento así con xente que non é galega, e di, claro, eu coñezo vos a vos, coñezo así a grupos máis reducidos que cantan tradicional, pero onde está todo eso? Como... O xerme, non? Sí, o xerme. Como nos achegamos a eso? Porque non vemos, o sea, nós porque estamos dentro, sabemos onde buscalo e sabemos onde está, pero a que a xente de fora non sabe onde está. Ti vas a Andalucía e ti sabes que en cada sitio está cantando a xente, salen moitos guitarristas flamencos, salen moitas bailadoras e bailadores flamencos, salen moitísimos cantaores e cantadoras flamencas, pero en Galicia aínda queda o confiar de verdade e que esa xente, esas rapazas e esos rapaces que están na asociación, que de verdade se voten, o sea, que arriesguen, que si lle gusta. E viñamos falando no coche, digo, falta nesta industria alguén que represente as pandereteiras. Me refiero que haya un circuito moitísimo máis claro a hora de exportalo e todo, para que de verdade se vexa o que hai en Galicia. Simplemente para pandereteiros e pandereteiros, porque eso é que boto en falta, porque nós vémoslo moi simple e dicimos, sí que hai, pero claro, a xente, que estaba comentando con unha persoa, dicíame, donde? Porque estou intentando saber donde hai, entón, donde está? E eu digo... Non é tan claro como os tablaos igual. Claro. Te vas a Sevilla e seguro que moita xente se di, queres ir a un tablao e tal, entón encontras, non sei, o flamenco máis puro, máis cercano. E imagino que ademais co flamenco hai un traballo a nivel estatal de darlle unha entidade, de promocionalo, de preservalo, de declaralo... Claro, pero eu agora busco e digo, vale, conocemos a Lina e Lola. Non, sí, pero digo, ir a unha foliada, claro, que a xente poida, que a xente de fora, claro, que van a foliadas porque os levamos nós, claro. Porque hai moitas foliadas estranjas, sabes? E cando chegan a foliada, que é algo tan ancestral e tan de raíz e tan poderoso que flipan. Por todo en xeral, pola festa, polas pandereteiras, polo baile. Entón, que eso chega aínda máis xente. Falábamos antes do Coliseum, volvedes ao Coliseum. Hai aquí a intención de repetir a sexta. E como che dixen antes, creo que o merecen toda esa xente que o pasou moi ben e que quere repetir, toda esa xente que se quedou sin entrada e que nos recriminan a día de hoxe que quedaron sin entrada, hai que ser rápidos. Claro. E rápidas, que están voando. E merecémolo nós. Merecemos ser esas tanxugueiras que somos agora, pois que estaremos nerviosísimas igual, porque
porque a emoción é a emoción. Sí, e dentro de tal tendremos outra entrevista e que vos acordades do nada? Eu creo, pero é que estamos falando de cousas moi distintas. Estamos falando de unha Olalla con ataques de pánico a punto de morrer a unha Olalla nerviosa, pero con xestión emocional. E que ademais ese Coliseo, o do 23, Olalla e eu fomos despois dun COVID. Outra vez. Olalla saleu e estaba como aparato de... Principios de neumonía tiña. Carai. Horrible. E probablemente, porque Olalla ten unha cousa, parece que este é el podcast de Olalla. Falades vos. Olalla ten unha cousa que cando se pon moi nerviosa, ponse mala. E probablemente, para este Coliseo, se pondrá mala. Que é o que nos separa? Non sabemos. Pero que teño bo tamén? Que podo ir con 40 de fiebre. E dalo todo e morrer aí. Pero xamais faltaría a unha data desas. Hai algo deste concerto que tiñamos moi claro e é que vimos de moita voráxine de datas, levamos casi 200, máis de 150, casi 200 datas ás nosas costas desde fai 4 anos e queríamos que este primeiro ano do cuarto, este novo proxecto, tivera unha calidade 100% e estar dedicadas íntegramente a cada concerto que vamos a facer. Obviamente vai haber xira este ano, pero en Galicia só vai haber este concerto o do Coliseum, porque queremos preparar un concerto especial e aparte vai ser o único, de toda a xira que fagamos, que vamos ir a sitios moi concretos, vai ser o único no que celebremos os 10 anos. Sí, eu fago un inciso a isto para recalcar. Hai xente que se enfada e di, como o último concerto é solo o do Coliseo? Único. O sea, único. Queremos facer algo tan especial, tan sumamente especial, que ten que ser o único este ano, porque vamos deixar absolutamente todo aí. No, e despois é o que estábamos comentando, non? Viñamos dunha voráxine donde non disfrutábamos, o sea, Claro. disfrutábamos, pero naquele momento, de esa forma así moi disociativa, que non sabes moito o que pasou. Queremos que en cada sitio onde vayamos, disfrutalo a tope e estar ao 100% para o público. Non estar indo aquí, arrancando para outro lado, Claro. arrancando para outro lado, porque Ese momento chegará, obviamente. que chegará, pero que sepa a xente que vai comprar unha entrada para vernos, sexa donde sexa, que vai a ser único e irrepetible en ese sitio. Porque vamos a poder disfrutalo e vamos a poder plantexar uns concertos e unha xira moi medida e moi traballada. Falabades de pandereteiras e de panderetas. Hai xente que di que gracias a Tanxugueiras o símbolo da modernidade musical en Galicia hoxe é a pandeireta. Nun momento foi a gaita, nos anos 90. Estades de acordo con iso? Eso é... O sea, nós estamos moi agradecidas de que a xente o pense, pero nós temos que darlle as grazas a xente que veu antes e que construiu o camiño. Xente como Guadi Galego, que faga algo máis pop, sempre tivo a música tradicional por bandeira e a música, obviamente, en galego. A Xavier Díaz, que eu penso que Xavier sí que foi o que aquí chegou un momento no que estaba Xavier e Sadufeiras e eu recordo, fai anos, que todo o mundo quería ir a ver a Xavier e a Sadufeiras. E ainda agora tamén. Agora tamén, sí, pero digo que ese momento, ese 2 anos, era un boom que enchía todos os sitios, iba 50.000 veces seguidas ao mismo sitio que a Sadufeiras e iso era percusión, voz e un pouquiño de música, o sea, estaba a música tradicional casi pura en riba do escenario. E nós somos... Leilía, obviamente. Home, pois eu creo que nos dedicamos, bueno, e Mercedes Peón. Hombre, Mercedes, é que Mercedes é Dios. Eu teño unha frase aquí a nivel interno que todos os camiños conducen a Mercedes Peón. Sí, pues porque cada verdad. vez que entrevisto a algún artista que teña que ver algo co tradicional un pouco innovador, sae Mercedes Peón. Inevitable. É que creo que si hai un exemplo de muller que fai o que lle dá a gana. De muller, Resistencia. sí, poderosa, o sea, un mullerón para poder verte e poder imitar os seus pasos de alguna maneira para poder dedicarte a eso, esa persoa é Mercedes Peón. E para nós é unha referente enorme, tamén é Leilía, e tamén Guadi, que comentábamos. Eu creo que tamén Leilía e Mercedes Peón, para min, persoalmente, foron as máis referentes. Porque nunca hai que olvidar tamén que Leilía puxo a pandeireta, dignificou a pandeireta para poder estar nun escenario. Sí. E non solamente de acompañamento, porque antes de Leilía era acompañamento. Ou para o baile, ou acompañamento para outros instrumentos como a gaita. Pero non a referencia en sí, pandereteiras como tal, encima dun escenario e cobrando por ello. Eso foi Eso foi Leilía. Leilía.
Si, entre as entrevistei eu cando se disolveran e falaban precisamente de vos, de como outro eslabón na cadea da tradición. Semos rematando. En terra hai un retrouso que disto de non hai fronteiras, eso converteuse casi nunha frase que se emprega para un montón de historias. Esta semana, na Voz de Galicia, un xornalista deportivo, Castro, falando da historia esta de Madonna co Celta, empezou o seu artigo dicindo, como dicían Tanxugueiras, non hai fronteiras. A vos que vos parece? Que o voso non hai fronteiras sexa xa unha frase da cultura popular? Moi guai. Sí, a verdade é que non caímos neso tan profundamente e pois o que che dicíamos é que non o dixerimos. O sea, é unha honra para nós. Ojalá existira eso no mundo, de verdad que non houbera fronteiras. E sería magnífico, máis nos tempos nos que estamos, donde hai moitas fronteiras. Entón, para nós ter esa frase por bandeira é que de verdade o queremos. O sea, as fronteiras non valen para nada. Entonces, que a xente utilice como decía Paulo Coelho, sabes? No, como decía Tanxugueira, non hai fronteiras. Bueno. E outra cosa que vos quería dicir respecto a estas ideas de modernidade, que pensou pola vosa cabeza a primeira vez que vichedes facer pogo nun dos vosos concertos? Porque eu flipei moitísimo co rollo dos pogos nos concertos de Tanxugueiras. Temos que dicir que era algo que nos facía moita ilusión e vimos educando a xente pouco a pouco, pero chegou un día no que de repente formouse o pogo Enorme. Foi enorme. Non sei se primeiro... Pero en Viña Rock foi moi gracioso. Non sei se fora porque primeiro. Nos preparábamos a xente, foi aí cando preparábamos a xente para o pogo, Sí. e de repente, porque a Aida se anticipa sempre, entonces, Anticipaba. que vai a mil ela pensa na súa cabeza, pero non está sendo co acorde co que está claro, pasando. antes de Terra iba a Cambia Todo, Sí. que é unha canción de Cambia Todo. Nos bises. Entonces era di, preparade vos, venga, va. Non, dixen, antes de tal, dixen, ahora, antes dos bises, queremos que nos bises pagades un pogo, tal, non sei que, pero olvidouseme de que cantábamos Cambia Todo, que E a é xente unha estaba, baladita. Cambia Todo. O sea, que nos fixo caso, de verdad, pero Era moi gracioso. tivemos que parar un segundo É dicir, o sea, que está moi bonito, pero non vos preocupedes, non vai ser este o pogo, pero eles e elas estaban dando Dábano todo, sí. intentando facer o pogo Facer aí, o pogo mirámonos en plan de, que queredes que pagamos aquí? Sabes o me chulo desto? E ten relación co Coliseo, que dende arriba, logo nos vídeos, porque nese momento eu non o vin, pero nos vídeos sí que se vía, había tres tipos de persona. Os que estaban disfrutando do concerto quietos, os que estaban facendo un pogo e os que estaban bailando tradicional. Ti sabes o que é? Iso é xuntar todo, pum, nunha mesma escena. E foi increíble. Creo que o éxito rotundo do Coliseo foi ese. No Coliseo eu estaba na grada e lembro facer pequenos círculos de xente bailando tradicional. Outro facendo pogo, si, foi, a verdade que esa imaxe é bestial. falábamos bestial. con María, Sí, con María e dicía, isto non lo vi en mi vida. Sí, sí, sí. Non lo- Ademais, estaba- alumeaban cos móviles para poder ver, non? Sí. Cando era moi oscuro. Eu lembro, xa que falamos de pogos e de non hai fronteiras, hai o ano pasado no Festival de Migrasón en Bruselas, Puta, man. un pogo bestial, que ademais a min pilloume arriba e gravei no móvil, subí no meu Instagram e foi unha imaxe que se viralizou porque foi tremenda. Sí, a verdade é que, buah, me encantan os pogos. O sea, son a reina dos pogos, que agora arreglei os dentes e dá un pouco máis de medo, porque deixei cartos, pero encanta esa sensación, o sea, non hai enemigo grande, de verdad. O sea, eles intentan, sobre todo a xente máis grande, ter respeto, pero boa todo, o sea, poño codo, hombro e digo, boa por ti. Encántame, non podo remedialo, así que o fagan, para min é como, que guai a mesma vez de decir, mira que salto, Claro. Bueno, e agora sí, a última pregunta. Estamos nun ano no que só vai haber un bolo en Galicia, non sei como vai a ser este novo lanzamento de Tanxugueiras, vai a ser calmo, concertos moi exclusivos, como será o voso futuro? Irase vendo ao longo do tempo, porque temos todo moi ben planeado, xa está todo feito, está todo, pero claro, temos que ir pouco a pouco, porque te imaginas que che digo que che conto todo e que despois que lle digo a xente. Claro. Vai a ser, E que me dis na próxima entrevista? claro, vai a ser o que sí que decimos a xente, atentos e atentas. Vai a ser moi bonito e vai a haber concertos contados, no cal, se non vos queredes perder, tedes que ir a comprar a entrada, porque para o seguinte ano xa vai a ser unha gira grande, xa, pero o que se vai a vivir este ano
no 2026 non se vai vivir en outro ano. Hasta que as tanxugueiras se retiren e eu que sei, e Aida quede cantando fado ela. E eu a súa representante. Algo que temos neste proxecto, no cuarto, é que por fin, parece mentira, porque levamos 10 anos, pero por fin tivemos o tempo para facelo como nós queríamos. Obviamente, agora escoitamos os temas e vemos cousas e decimos, cambiaríamos isto, porque evolucionas constantemente. Claro. Pero estamos moi contentas... Bueno, Aida cambia, agora ha dicho unha cousa e de repente non lle representa. Se evoluciona máis rápido que o resto. O sea, sea, evolucionamos as tres. Entón, está todo moi pechado, está todo moi pensado e estamos moi contentas co que conseguimos. É un proxecto moi pausado, foi un disco... Moi pausado, a ver, explícate... Aí va eso. Foi un disco moi lento, levamos moito tempo, con algunhas cancións levamos anos, pero por cousas da vida tivemos que darlle parón ao disco, igual o disco estivo parado 4 ou 5 meses, entonces son temas moi revisados, é unha estética moi revisada, e agora, como tivemos tanto pouso e tanto tempo para pensar todo neste disco, queremos que os directos e que todo o que veña e que teña que ver con isto teña a mesma calidade e todas as decisións teñan un porqué, un para qué e un estar de acordo con eso, un compromiso. Entón, creo que é o traballo máis complexo, máis maduro que fixemos ata agora. Contamos moitas vivencias persoais mediante, bueno, mediante a lírica popular tamén, e é onde deixamos pois todo o noso corazón en este disco. E tamén, á mesma vez, sempre decimos que para nós este disco é unha carta feita música, onde nos poderán coñecer moitísimo máis, onde poderán ver as nosas luces e sombras e poder camiñar con nós no ciclo de Tanxugueiras. A pesar de ser un disco moi movido, Nos pensábamos que non, pero cando escoitamos de principio a fin, os nosos amigos que escoitaron dixeron: "Mima, pedazo petardazo, non que menos mal que tiñes medo a quedarvos soft, sabes?" Pero non, un disco... Un disco que cando saíra? Non podemos decir todavía. Pero antes do verán. Sí, moito antes do Benidorm Fest. Así... Moito antes do Coliseo. Claro, para que a xente que vai ao Coliseo... Sí, vai ter tempo a saberse coreografías, a saberse a letra, a poder preguntar o que queira, bueno, vai ter tempo a poder... E que non se preocupe, que, mira, todos estes meses, anos, iba a decir, non, pero todos estes días, semanas, meses, que queden hasta que salga o disco, van a ter píldoras. Sempre vamos a estar generando ese rollo para que non se olviden de que vai a haber. Entonces, temos que ir pouco a pouco, porque claro, se das a bolsa de gominolas ao neno, que... Claro, un platanito, mañá un corazón. Unha cosa que che vamos a decir a ti casi en primicia deste disco, xa para pechar, bueno, fixémolo con Gaby Fernández, que foi o que compuxo con nós e o que produceu con nós as que tiñan que estar, que foi un tema que nos encantou, e cando pensamos en a sonoridade do disco, chegamos a ese tema e dixemos, sentimos moi ben con este tema. E xunto con Iago Pico tamén, porque é a cuarta pata desta mesa e obviamente un amigo que nos tiña que acompañar, así como toda a equipa do directo que nos acompañou, nos son familia e seguirá con nós, pero contamos tamén con Lina e Lola, as pandereteiras de Lina e Lola, como fío conductor en todo o disco. Elas fan nos coros e son como esa base de tradición a que nos queremos agarrar durante todos os temas. Entonces é moi bonito para nós contar con pandereteiras que nos acompañan de principio a final no disco. Pois moi ben, Isabela, Olalla, Aida, moitísimas grazas por estar aquí, foi un placer enorme. Nada, a ti. E moitísima sorte a reventar ese coliseón e todos os coliseóns que haxa claro que sí, e polo mundo compraches a entrada adiante. a ti? Ainda non, agora nada máis terminar. Cómprachela ti.